Ben. Boas tardes, benvidas e benvidos a esta sesión do ciclo e do evento EMTI Coruña que estás a desenvolver estes días na cidade da Coruña. Esperamos que sexa do voso interés. O meu nome é Raquel Martínez Buján, son a decana da Facultade de Socioloxía e tócame esta tarde moderar esta mesa relacionada co análisis sociolóxico da cidade, da transformación que ven a sufrir nas derradeiras 2 décadas. Pola miña banda, felicitar aos organizadores deste evento, a Manolo do Campo, a Carmen Lamela, Estefanía Calo, o equipo GET de Estudios Territoriais da Universidade da Coruña e, por suposto, tamén ao equipo de Arquitectura, que aínda que non coñezo con profundidade a cada unha das persoas e que estades a traballar en conxunto neste traballo. Así que felicitacións, parabéns por haber podido organizar un evento desta envergadura nesta cidade. Pola miña banda, desexarvos que pasedes unha boa tarde e, como me toca moderar de maneira moi rápida a estes tres magníficos invitados que temos hoxe, só me queda comentar que terán 10 minutos de exposición cada un deles e, como podedes ver no programa, Carmen Lamela, Samuel Fernández e Alberto Rodríguez son tres doutores en Socioloxía, algúns pola Universidade da Coruña ou teñen en común haber pasado pola nosa entidade e tamén pola Facultade de Socioloxía e, polo tanto, temos que ver cales son os seus traballos relacionados cos efectos da crise e os retos que están a supoñer no territorio e na transformación urbana da cidade. Agora nos quedan moitos desafíos para poder afrontar os efectos negativos que tivo o parón da construcción, os desplome hipotecario, tamén o desemprego, que ao final convértese nun risco social asociado tamén coa forma de habitar unha cidade. Pola miña banda, felicitarvos tamén, así que vamos a dar paso á primeira persoa desta tarde que vai a falar, Carmen Lamela, que é profesora titular da Facultade de Socioloxía, doutora en Socioloxía pola Universidade Complutense de Madrid. Na actualidade imparte a asignatura Desviación e Control Social, pero durante moitos anos foi a nosa referencia no centro como socióloga urbana. Así que nesta experticia é no que nos vai a falar esta tarde. Adiante, Carmen. 10 minutiños. Vale, gracias, Raquel. Bueno, yo tenía la esperanza de no ser la primera y pensaba que me iban a poder adelantar temas que entonces yo iba a decir eso de, como ya dijeron mis compañeros, pero no ha sido el caso, así que tendré que decir más de lo que querría. Voy a tratar de contestar. Yo, como organicé mi intervención, es pensando en la pregunta inicial que se recoge en el programa. ¿Qué nos trajo aquí? ¿No? Desde un punto de vista, eso sí, sociológico, porque la pregunta ¿qué nos trajo aquí? ¿Cómo hemos llegado hasta aquí? También tendría una respuesta, procedería una respuesta más desde el punto de vista puntilloso, histórico, ¿no? Y detallado, que en realidad yo no estaría preparada para eso, porque en la sociología lo que hacemos en cierta forma es generalizar o buscar denominaciones, identificar procesos generales, macro, que apliquen a más de un caso, ¿no? Es generalmente lo que buscamos. Así que desde esa perspectiva, cuando me pregunto ¿qué nos trajo aquí?, lo primero que tendría que hacer es definir el aquí, ¿no? Bien, ¿qué nos trajo a dónde? ¿De qué estamos hablando? Dejando claro que no estoy muy segura todavía si comparto el diagnóstico hecho o la caracterización que se nos presenta en las jornadas, simplemente parto de que estamos hablando en términos muy generales de una situación de confrontar pues muchos espacios vacíos, degradados o sin proyecto, la percepción de que tal es un problema en esta ciudad, ¿no? Primero, entonces, tendría que aclarar que este problema de los espacios degradados, de las ruinas y de los abandonos urbanos, pues es, si hay algo que antes decíamos que es difícil también encontrar doctrinas en sociología, pero sí que hay una bastante clara, y es que esa es prácticamente la definición de la ciudad, al menos desde el 19, o sea, todos sabemos desde la primera sociología urbana, es que todas las ciudades que vamos confrontando, que vamos estudiando,
sociólogos, son ciudades que todas tienen una importante presencia de espacios degradados, de ruinas, que se está reconstruyendo continuamente, ¿no? De hecho, los primeros sociólogos urbanos americanos, la Escuela de Chicago de los años 20, os podéis imaginar, precisamente no encontraron mejor metáfora para describir las ciudades que los ecosistemas. Hablaban de ecosistemas urbanos porque estaban pensando en ecosistemas como algo que se estaba transformando continuamente, espacios que surgían nuevos nichos, con nuevas especies que ocupaban un espacio y expulsaban a las otras, y mientras tanto quedaban espacios vacíos y sin función. O sea, esto era la caracterización de la ciudad tal como la conocen los sociólogos. ¿Qué hay detrás de esta? ¿Cómo la sociología entiende este constante y continuo cambio de las ciudades, al menos de las industriales o postindustriales? Principalmente reconocemos que se debe a un sistema económico capitalista de base, en el que el espacio y las viviendas tienen un precio en el mercado, un precio que precisamente se sostiene sobre un pulso de oferta-demanda. La crisis de unos, las carencias de unos son las ganancias de otros, o sea, eso no lo vamos a ocultar. Claro que me gustaría aclarar que también desde la sociología se reconoce que hay otras fuerzas que explican esos continuos cambios, esas transformaciones espaciales, que sobre todo tiene que ver con las migraciones, con los cambios demográficos. Pero da igual, porque el mercado es tan potente que incluso convierte en un problema de ganancia los flujos migratorios. O sea, lo que prevalece es esa dinámica del mercado, que reconvierte todo en un problema de oferta y demanda y de beneficios. Bien. También me gustaría aclarar que en ese mercado, tal como lo estoy pensando, en ese espacio urbano convertido en mercado, intervienen intereses y agentes privados y públicos. Por ejemplo, pensemos en viviendas públicas o incluso en un parque público. Evidentemente esto no va a generar los beneficios, generalmente los beneficios que podría una promoción privada generar, potente, pero sí que no opera sobre un vacío sin mercado. O sea, hasta los espacios públicos más idílicos y más compartidos, pues los construye alguien, los diseña alguien que cobra, y desde luego implica tener unos equipamientos y un comercio que ve en esos espacios a su clientela. O sea, no puede hablarse de un sector público ajeno a ese mercado, ¿no? Y por el otro lado, incluso las promociones privadas que pueden generar muchísimos beneficios e ingresos especulativos y privados, también desde luego puede, no es que siempre suceda así, pero puede generar también muchos ingresos para las arcas públicas. En potencia puede suponer, con ese dinero, se podría cubrir muchas necesidades básicas y se podría contribuir a la redistribución de la riqueza. En principio, sí. ¿Eso significa que me quedan 3 minutos? Bueno, es que no daba crédito, no puede ser. Somos 3, sí. ¿No? Bueno, lo más interesante de este relato es que al menos que es más apropiado para después de la Segunda Guerra Mundial, o sea, las ciudades, para mí, la política fundamental de las urbanas se juega justamente en esa tensión entre lo público y lo privado. Es una tensión porque se ven obligados a convivir, y de lo que se trata precisamente es de regularse y me gusta usar la palabra tunearse, ¿no? Tunearse unos a otros constantemente, según el momento y el lugar. Y ese momento y ese lugar, ahora, que es porque estamos aquí, es muchas veces momentos de crisis. Digo muchas veces porque eso es otra constante de nuestro sistema, las crisis
económicas son parte del sistema capitalista y precisamente como acabo de ver en un corto que veremos mañana en su totalidad, ¿no? Como bien explica Manolo García Docampo, casi demuestra la capacidad que tiene el capitalismo de resistir, o sea, precisamente porque está continuamente en crisis y continuamente renaciendo y transmutando, ¿no? Bien, ¿cuál entonces es la particularidad, o si hay alguna particularidad de la crisis en la que estamos viviendo? Yo no estoy del todo preparada para contestar esto, pero lo que sí, de todo lo que he leído, lo que me convence más es que el problema actualmente, el contexto problemático que estamos confrontando no tiene tanto que ver con la crisis como con el neoliberalismo, ¿vale? Con un momento de crisis económica sumado a un esplendor de una doctrina neoliberal que coges las dos cosas juntas y efectivamente lo que tienes es un desastre, ¿no? Curiosamente, la respuesta que podríamos tener ante esta situación de crisis en el contexto del neoliberalismo tendría que ser, o uno esperaría en cierta forma que fuera, dada que es una tensión público-privado, precisamente la reconquista de lo público, ¿no? Pero he aquí la respuesta paradójica que nos ha tocado vivir en estos tiempos, y es que lo público también se ve como si estuviese al servicio de lo privado. Surge un discurso nuevo que, curiosamente, que le gusta también mucho a los neoliberales, que machaca, critica muy fuertemente la política de Estado, que la ve como en pacto con el mercado, y por tanto nos deja incluso con reflexiones del tipo no hay diferencia ya entre derecha e izquierda, ¿no? Ante esta situación surgen nuevos agentes políticos que buscan discursos nuevos, entonces una alternativa a este debate. La recuperación de lo público parece que solo corrige parcialmente y no satisface, por tanto, la necesidad de algo nuevo. Y ante eso, lo que se ofrece ahora mismo, que yo considero que está en fase puramente experimental, es el término de lo común, ¿no? O el bien común, que se opone efectivamente a los intereses privados, pero también formalmente se opone a lo público. Dicen que es distinto. Dicen que lo público pasa ahora a representar el Estado, lo institucional, el poder institucionalizado y, por tanto, incluso también la burocracia. Efectivamente, curiosamente también, los neoliberales tienen una obsesión en contra de la burocracia. Entonces, comparten eso. Lo común, no sabemos muy bien lo que es. Una de las definiciones más recientes que encontré nos habla de colaboración espontánea entre ciudadanos. Vale. Coinciden los intereses o los objetivos de esos ciudadanos que en lo común buscan espontáneamente soluciones o respuestas distintas a la defensa de lo público más tradicional. Al parecer no importa mucho esa pregunta. Al parecer, de lo que se trata, de lo común, tiene más que ver con un medio que con el fin. También es curioso porque realmente la definición formal de la burocracia también es un medio y no un fin. Vale, pero llegado a este punto, ahora sí para terminar, quiero insistir en que estamos en fase experimental y que la pregunta de si es más justo o más eficaz la defensa de lo común frente a los intereses privados del mercado que la defensa más tradicional de lo público, pues no tenemos respuesta y creo que la historia pronto algo nos dirá. Por ahora mi relato lo que contesta no es cómo hemos llegado hasta aquí o qué nos trajo aquí, pero lo que he intentado hacer es matizar la pregunta. ¿Qué nos trajo aquí? Esto es, ¿qué nos trajo aquí a debatir cómo los ciudadanos o vecinos pueden imaginar qué hacer con los espacios vacíos y con las ruinas de su ciudad en vez de buscar estrategias para redistribuir la riqueza y aliviar las grandes desigualdades
generadas por el neoliberalismo. Gracias, Carmen. Un aplauso agora ao final, veña agora. Moi ben, Carmen, moitas grazas. Creo que has dado elementos chave para poder debatir e reflexionar sobre o público privado, o común, a crise e o neoliberalismo. Aí é nada, non? Para despois, espero que nos chegue o tempo para poder tocar todos estes temas. En segundo lugar, tocalle o turno a Samuel Fernando Ignacio, Fernández Ignacio, a Samuel Fernández, que é doutor en Socioloxía pola Universidade da Coruña, que fixo unha tese moi atractiva sobre a imaxe da cidade e agora mesmo é profesor de diseño gráfico tamén na UDC. Sí, xa era profesor de diseño gráfico. Moi ben. Un pouco accidental, non? Decir, eu estudiei, conto a miña trayectoria un poquinho, porque fui invitado aquí por do campo, que agradezo moito, para mí un orgullo, non? Fui un estudiante de Socioloxía, moi malo, abandonei, decir, porque parecía cousa de tolos intentar explicar o que fan o resto de tolos que están fora da facultade, decir, parece unha cousa moi difícil o de ser científico social, preferín dedicarme a deseño, ao final, bueno, a vida levoume a traballar de profesor. En esas tamén, bueno, dime conta de que, bueno, pues, teño unha visión diferente en moitos aspectos, non? Falaba un poquinho antes de esa, moitas veces que me dan ataques de risa cando me preguntan, ti como sociólogo, que pensas desto, non? E non teño conciencia de ter, igual sí que teño unha opinión como sociólogo e ni sequera son moi consciente de eso, non? Bueno, o caso é que fixen unha tese sobre a imaxe da cidade, interesábame desde primeiro, partindo da miña formación como diseñador gráfico, como as cidades se reinventaban como marcas, e aí é como a imaxe no sentido de representación mental, non, leva a unhas dinámicas, unhas políticas tamén, non, é dicir, como eso desboca nun traballo de crear esos novos logotipos que veñen sustituir, é dicir, un pouco unha conciencia tamén de a cidade como proxecto empresarial, non? É dicir, onde nas estrategias de comunicación vese certa confluencia, non? E tratase así, non? É dicir, o que antes era propio da heráldica, tal hora leva un tratamento de comunicación como corporativo, nese sentido. Bueno, entón, accedín a vir aquí hoxe, pero o primeiro que pensei, se veño como, non, falar aquí da miña opinión de sociólogo, que non, realmente non me considero tal, fixen un traballo máis menos meritorio en relación con esa imaxe da cidade, penso que ser científico social é algo moi difícil, moi complicado, non sei se podo, e tamén penso que, é dicir, cando me fan esa pregunta bromeo sempre, non? É dicir, non, os sociólogos non preguntas, ti lles das unha cantidad razonable de cartos, se fan un traballo e despois elaboran un informe, non emiten opinións, non? Bueno, aínda así, quero avanzo isto porque quero dicir que tamén hai unha parte que non precisamos ser moi estudiosos tal para ser ciudadanos, os sociólogos aparte de non somos ciudadanos e tamén temos que posicionarnos, é dicir, non temos o resto estudiado nada para poder reflexionar sobre o que ocurre ao noso alrededor e de alguna maneira todos somos aspirantes a científicos sociais, é dicir, necesitamos elaborar algún tipo de teoría para explicar ou intentar entender que fan os demais, anticipar os comportamentos dos outros e actuar en consecuencia, non? Existe, polo tanto, isto porque bueno, vexo por amistades e demais, unha certa entorno en que me movo, socioloxía de bar, non? Isto que todo o mundo sabe, non? Decir, como o que hai que facer para que o Deportivo vaya a primeira, pois tamén todo o mundo sabe o que había que facer para que a cidade progresare ou vaya para diante e demais. Isto, analoxía co fútbol, non sei nada, non teño claro, non sei que teña que facer o Depor para subir. Por aí non vou a ir, si vou a falar de cousas que teño observado que sí, que me chaman a atención a raíz de que fixen o traballo. Bueno, ahora si vou a citar, para ser sociólogo vou a falar de Bourdieu, é un sociólogo francés que falaba de maneira moi clara, creo, para falar de como funciona o campo social, facía unha analoxía co deporte, co fútbol, non? E dicía como os actores sociais desarrollan unha visión de xogo, é dicir,
unha especie de teoría non consciente que leva como unha evaluación continua de onde estamos ou como nos posicionamos frente aos outros. En base a eso, temos como certo olfato para decidir por onde imos tirar nun momento dado. Nese sentido, así todos, sen haber estudiado ninguna teoría, formamos unha vez o que é de sentido común. É dicir, un pouco en base a eso nos organizamos todos a nosa vida. A veces é preocupante que ese sentido común ben dado ou motivado, lévanos a pensar que isto, apropiado isto ou isto outro, pois influídos por cousas das que non somos moi conscientes. Chegamos a conclusións ou en determinado momento empezas a ver que as cidades, deberían ser pensarse como empresas, gestionarse como empresas, ou venden de certa corrente ideolóxica en un momento dado é predominante, de alguna maneira asimilamos todos certo discurso sen moita conciencia desto, entón exiximos ao goberno local unha eficiencia, unha serie de cousas que serían máis propias de unhas métricas ou que serían máis propias das corporacións privadas. E aí é onde vexo un pouco. No meu traballo de tese, do que non quero falar porque non quero revivir eso, non, pasei ben tamén, pero si, comecei, volvín, e para min foi volver aos clásicos, volver a repensar a sociedade e a socioloxía, e pasaba por visitar outra vez os textos de Karl Marx, o que máis me chamaba a atención, hacia a construcción da marca, a cuestión da que falaba do fetiche da mercancía, e como o fetichismo está inscrito na mercancía. No momento en que os espazos se convírtense en mercancías, que o seu valor tamén pode ser engadido a través de esa fantasmagoría que está na marca, levoume un pouco a outro tema clásico da socioloxía, que non traballei con el na tese, pero que foi concluir e darme conta de que se continuou, sigo pensando nesto, é o que me gustaría traballar máis por aí, que hacia a religión, é dicir, toda a base de o que é ese fenómeno que se asinalaba Marx, do sistema económico no que vivimos, canto ten de pensamento máxico religioso. Está na propia raíz do sistema financeiro, está a cuestión de que basease na deuda, que a débeda é dicir, crédito, dar crédito a algo é ter fe, e vivimos nun sistema que promove por esa vía unha lógica que continuamente apela a unha cuestión de que nos trajo aquí, que decía, pois eu penso que esa fe, a fe no mercado, a uns, o que nos pode mover o seguinte movimento, tamén penso que podería ir por aí. Penso que no común hai unha idea, esta historia de on God we trust, que está moi evidente, está no billete do dólar, está ese todo o tema do inmobiliario e tal, foi por realmente creer religiosamente en algo que non era aire, era un bluff, e que cada vez teño máis claro que somos religiosamente creemos en cousas que poden non existir. Pasaba a burbulla, pasaba con moitas outras cousas. Entendendo así a religión nun sentido amplio como un relato creado para explicar o porqué da nosa vida en común, entender que esa nosa vida en común é unha realidade que nos mantén implicados en relacións que obligan a participar en cousas nas que non temos ningún control. Entón, como gestionamos eso, como lle damos un sentido a eso? Quizá o común ten que ver con eso, é o relato de que que nos pode servir, eso que ten que vir dun ámbito máxico-religioso porque, é unha opinión. Vale, pero pensando nesto, conceptos que non religiosamente creemos en cousas ou queremos creer, levaría a outro punto, a revisar outro tipo de rituais, outro tipo de conceptos, como, por exemplo, non o Espírito Santo, pero soberanía popular, por exemplo, que é un dos que me gusta moito, rituais como a festa da democracia, que ten moito tamén de ofrenda floral, é dicir, todo a parafernalia simbólica, de depositar o papeliño que como, é dicir, o corpo de Cristo, hostia bendita e demais. Perdón, non é moi organizado, teño notas así. Que habería que repensar eso a partir deses rituais, o que implica
ser ciudadano que pode significar, non? E que é un traballo que tampouco deberemos facer os sociólogos, que é un traballo que debería facerse, bueno, en fin, pensar neso que é ser cidadán, algo que tampouco está ao alcance de todo o mundo, non? A veces tamén olvidamos, non? Non todo o mundo pode ser ciudadano, ou non ten ese dereito. Convivimos con xente que non o é, de feito. Por aí, do último, hacia as cidades como marcas, bueno, pasou a formar parte dese sentido común que as cidades deberían sostenerse como empresas, que deberían ser máis eficientes, que deben competir nun mercado global, que deben convertirse en marcas, e que, por lo tanto, fixar novas marcas, batir récords, ser a cidade co paseo marítimo máis longo de Europa, ser a cidade co centro comercial máis grande de España, entramos nese tipo de dinámicas, que son as dinámicas da competición e da marca. Deso falo moito na tese. Esa dinámica ao centro comercial máis grande de España levounos a crear moitas estructuras arquitectónicas que son as coletas abandonados, espacios mortos onde non se pode facer nada, espacios pensados para consumir, que son consumidos e agotados totalmente. E que, bueno, imposible o repensar nestas cousas, que non me vira estes días a cabeza o que está pasando en Vigo, que é dicir, o tema de agora son a cidade que máis gasta en luz, non? É dicir, tamén, é dicir, que ocorre, isto tamén é propio do marketing, cando non pode ser o primeiro nunha categoría, o que faz é inventar unha categoría na que podas destacar, non? É dicir, totalmente absurdo, cando estamos falando de eficiencia enerxética, cando as cidades europeas, é dicir, que aquí inventemos a competición de a ver quen gasta máis cartos en luz, non? Nos podemos rir dos vigueses, porque somos de Coruña, nos reímos dos vigueses, pero mañá pasa aquí, é dicir, estamos na mesma. E, bueno, reflexionaba sobre isto, claro, que parece ser que gastan máis que en Nova York, algo así, dixeron, gastan máis... Sí. Bueno, claro, isto recordoume que me dicía a miña nai, non? Que dicía, apaga a luz, o teu pai non traballa en Fenosa, non? Claro, penso, pero entón, o alcalde de Vigo traballa en Fenosa. É dicir, é un pouco así como absurdo plantear que os políticos podan estar facendo un traballo de representación ao povo e ao mesmo tempo pensando no futuro, cando remate a súa carreira política onde van a traballar. Absurdo, porque non... Pero, bueno, que pasa as eléctricas, non? É dicir, parece, aquí, xa para rematar, outra historia, mercantilización de cultura e demais, os espacios, bueno, as eléctricas, os donos do Museo de Arte Contemporáneo, que é unha empresa eléctrica, decidiu pechalo porque non lle compensa, non? É dicir, un espacio en donde, aparte dese contenedor de certas cousas que poden ser valiosas, tamén era un espacio dinámico, onde ocorrían cousas, onde, bueno, pódese dar o que ocorre aquí, que como na Xoane agora mesmo, non? É dicir, espacios que poden ser espacios de debate, espacios para realmente exercer a cidadania, ou, por lo menos, reflexionar acerca do que pode significar ser ciudadano e non asistir pasivamente como consumidores a adquirir cousas, non? Eses espazos, vale, claro, un pouco a reflexión, que é malo que os espacios culturales pasen a ser gestionados por o espacio público, pasa a acabar en manos privadas, é malo, claro, máis terrible pareceme que pudiera ocurrir que os espacios que permiten pensar ese que pode ser ciudadano, sexan copados por aí, non? Ou que desaparezan. É dicir, un pouco, creo que asumir ese sentido común ten os riesgos de, bueno, deixar, quizá, de informarnos a fondo de como procesos que pode haber detrás das cousas, bueno, que habería que, sí, darlle unha volta a eso, non sei. Moi ben. Deixamos para debate. Grazas, Samuel. Moi ben, pois pasamos o turno a Alberto Rodríguez Barcón, que tamén é doutor en Socioloxía, en este caso cunha tese relacionada co fenómeno da centrificación, que actualmente está colaborando nun proxecto de investigación sobre cidades en contracción e, ademais, está a traballar no Centro de Investigación do Territorio
Transporte e Ambiente. Moi ben, o dicen ben, da Universidade de Porto. Perfecto, moitas grazas, Alberto. É o teu turno, entón. Sí. Bueno, hola, boas tardes. Primeiro, antes que nada, agradecer o convite para participar aquí neste foro. Tamén estivenlle a dar voltas a pregunta que dá pé a esta mesa de que nos trouxe ata aquí. Evidentemente é unha pregunta complexa e sería longo responder. O único que teña claro é que o que hai que facer é seguir a pista o diñeiro. Hai que entender como funcionan os circuitos económicos e como funciona a produción do espacio. Non hai que perder de vista nunca que o espacio urbano se produce. Non tanto ampliando os límites da cidade, facendo novas áreas residenciais nas zonas suburbanas, nos límites, estendendo eses límites, que tamén, senón, a parte que me interesa máis a min, é investindo de novo no centro das cidades. Esos centros urbanos que durante moitos anos estiveron degradados, que foron abandonados, e que, con un cambio de paradigma, pues, se comenzou a investir de novo capital económico nestes centros urbanos. Isto foi xa antes da crise, pero é certo que coa crise digamos que o capitalismo financiero, o capitalismo inmobiliario afinou un pouco esas enseñerías que ten de adaptarse e de acumular capital a partir de xogar e de especular cos centros urbanos, non? Entón, é interesante ver como estos centros históricos, centros urbanos, se revalorizaron, adquiriron novas valencias, novos capitales, non só económicos, sino tamén simbólicos, e como se creou o mercado, volveu un pouco a poñer o foco neses centros. E claro, isto ten implicacións, evidentemente, no espacio e diferentes manifestacións. A mí, a que me interesa particularmente é o fenómeno da xentrificación. Supoño que moitos estades familiarizados con ese termo, que é un termo que a veces escoita máis, que explicado así de maneira sinxela ven a ser un pouco ese fenómeno polo cal en colectivos con certo poder adquisitivo e cultural elevado van a barrios maioritariamente clase traballadora, normalmente centrais nas cidades, van ali a vivir, transforman en diferentes aspectos esa área, ata que acaban expulsando a aqueles colectivos máis vulnerables, aqueles colectivos con menor capacidade económica, ¿no? Isto é un fenómeno global que se dá con diferentes intensidades en prácticamente todas as cidades, en todas as cidades do mundo. E é últimamente un termo que está bastante de moda e que en certa medida está sendo distorsionado, é dicir, habería que falar que non todo é xentrificación, un concepto un pouco, a día de hoxe, un concepto un pouco caixón desastre, un pouco concepto chicle, entra todo aí e non é así. Realmente hai moitos fenómenos que veñen da man coa xentrificación, están enguedellados coa xentrificación, que derivan en xentrificación, máis que non son xentrificación, máis que nada tampouco porque non existe un desplazamento directo de poboación, que ese o rasgo que define a xentrificación. Que tamén, dito isto, tamén habría que decir que habería que tamén un pouco redefinir o concepto, porque a día de hoxe o contexto é máis complexo do que era no inicio, cando se acuñou o termo fai medio século, e que agora a día de hoxe hai novos modos de desplazamento indirecto que non había daquela, non? Pois isto xa é outro tema. O que eu quería aquí un pouco salientar era a existencia de fenómenos de xentrificación na cidade da Coruña, que se aceleraron seguramente coa crise económica. E falo de procesos, de fenómenos en plural, porque considero que é posible identificar diferentes modelos na cidade da Coruña. Identifico até tres, que comparten o mesmo ADN, comparten moitísimos atributos, pero que podemos identificar diferentes factores que desencadenan esos procesos de xentrificación, ¿no? en tres zonas diferentes dentro do centro histórico. Comparten, e iso é fundamental, comparten a mesma ideoloxía neoliberal que subxace por trás destes fenómenos. Porque a xentrificación, e así o decía Neil Smith, que era un dos grandes referentes da xentrificación,
a xentrificación ante todo unha fronteira ideolóxica. Hai que entender que no século XIX a loita de clases se desenvolvía no espazo, por exemplo, industrial, ou no espacio, no campo, no? Depende do territorio que estemos. A día de hoxe, a loita de clases produce na cidade. A cidade é o espazo por antonomasia da loita de clases. E que a xentrificación é unha manifestación desa dialéctica e unha maneira ideolóxica de apropiarse do espazo urbano por unha determinada clase social, ¿no? Entón, entrando xa un pouco máis polo miúdo, te fico estes tres modelos na cidade da Coruña. Existiría un primer modelo explicado así, de maneira moi sinxela, na cidade de Bella, que a pouco que observemos indicadores sociolóxicos e económicos, veremos que é o barrio dentro do centro histórico onde máis mudou, onde máis cambiaron as cousas nos últimos 15 anos, en termos sociolóxicos, sobre todo, e pasou de ser un barrio nos 80, un barrio sempre virado de costas, un pouco á cidade, afastado un pouco desas dinámicas, con problemas de infraestructuras, con problemas de servizos, tamén con certos problemas incluso de delincuencia, de droga, etc. E que a día de hoxe, ali vive moita da veciñanza ilustre coruñesa, vive na zona da Coruña, esa na zona da cidade de Bella, Praza de Azcárraga, Santo Domingo e sobre todo a zona de máis abeirada ao Parrote, evidentemente, Rúa Tabernas e por aí. Eu entendo que o factor que define este modelo de xentrificación é un pouco esa búsqueda de estatus, e isto é explicado, habría que entrar moito máis polo miúdo, pero explicado de maneira moi xeral, é un pouco esa búsqueda de estatus socioeconómico, un pouco como acontecía nos 90 coa xente que ia a vivir nos plenos procesos suburbanos, que ia a vivir a Oleiros ou que ia a vivir a Santa Cristina nos anos 90, por unha cuestión de imaxe, de promoción social e de estatus, un pouco de estatus de clase, se podría decir. Existiría outro segundo modelo, que é un modelo que podría estar polo barrio das Atochas, que é un pouco que casa con ese modelo con state-led, que é xentrificación liderada pola administración pública. É dicir, o proceso de cambio sociolóxico no barrio das Atochas ven un pouco dado pola intervención da administración pública sobre o espacio público, é dicir, desde a remodelación a humanización da Rúa Orillamar, a recente reforma da Rúa da Torre, ao Campo da Leña, na Rúa Atocha Alta, Atocha Baixa, etc. Hai unha serie de intervencións que en su momento se chamaron da acupuntura urbana e que atraeron ou están a atraer capital privado. Tamén é certo que se miras indicadores, a pouco que vemos que Atochas é o barrio que ten un comportamento máis errático dentro do centro histórico. Non é está un pouco aí nun impasse que non se sabe exactamente se a xentrificación vai acabar despegando del todo. En cualquier caso, tamén hai que salientar que toda esta chegada de capital privado tamén chocou rompeu con moito do tecido asociativo que existía na Coruña, que estaba focalizado nese barrio. Centros sociais, o Milúas, fai pouco temos en Maestranza coa Insumisa, Casa das Atochas, etc. Por non contar das casas de resistencia franquista que había na zona da Atocha Alta, que van a ser ou están sendo demolidas para construir edificios de non sei quantos andares e desde logo con un prezo moi por riba do que é a metade do barrio. E finalmente habería un tercer modelo, entendo eu, que sería por la zona de Orzán, que é un barrio céntrico que se deixou degradar durante moitos anos. Un vai desde o barrio de Peixería, vai subindo en paralelo polas rúas turísticas ata San Andrés, que é a última fronteira, e a partir de aí é outro mundo. E a partir de aí comeza unha serie de rúas moi degradadas, con un viario estropeado, con cheas de grafitis, edificios abandonados, comercios pechados, etc. E que pasou? Pasou que aí ese propio marco de degradación o que fixo foi surdir unha tipoloxía de comercio, entendeu? Unha tipoloxía de comercio alternativa, contracultural, que moi bohemia, esa marca que teñen eles de Soho Orzán,
e que dá un pouco de vidilla, está un pouco a revitalizar a economía do barrio e, por lo tanto, tamén a traer un pouco ao capital privado, o capital inmobiliario. ¿No? Entón, neste caso, o factor desencadenante da gentrificación nese barrio sería a revitalización comercial, gentrificación comercial antes que a residencial. Isto entra na lógica de manual de un proceso de rent cap, de deixar degradar ao máximo de diferencial de renta, digamos, que de deixar degradar ao máximo un terreno ata que algo prende a mecha, neste caso, pues, a chegada de unha tipoloxía de comercio moi alternativa, moi de clase creativa, moi cool, digamos, e entón se comeza a investir novamente nese territorio. Entón, ese diferencial entre o seu máximo grado de desvalorización até o máximo grado ata o máximo valor que pode alcanzar ese terreno investiéndolle diñeiro, ese diferencial é o que se chama rent gap. E por suposto, polo camiño, pues queda xente que non pode facer frente á subida de prezos do solo, aos alugueres, que non ten espacios para comerciais, para o de ocio, etc. Entón, eso sería un pouco esos tres modelos explicados moi por riba. E o que sí quería finalizar era salientando que o que compre facer unha visión máis ampla e enmarcar esos procesos tamén dentro de un modelo global, un modelo neoliberal de xestión da cidade. É dicir, esos modelos hai que contrastalos tamén con todo o que está pasando no Porto, con todo o que está pasando nos terreos da Maestranza, é dicir, esos terrenos públicos que van a ser privatizados para subir, para levantar edificios e acelerar o proceso de gentrificación tanto nas Atochas posiblemente e na cidade bella, a reforma da Mariña, aos pés do Parrote, que é a milla de ouro por excelencia da cidade e que volve un pouco a fortalecer esas dinámicas de gentrificación e, por suposto, toda a privatización do Porto, esa produción de espacio do que falaba ao comenzo, no Muelle de San Diego, por exemplo, de crear un novo barrio selecto que vai pechar a saída da cidade ao mar e que entendo eu o que vai acabar facendo é reapropiando o centro urbano para unha determinada parte da cidadanía. Simplemente eso. Moitas grazas, Alberto. Moi ben, pois agora podemos facer unha pequena ronda se queredes ou vos quedou algunha reflexión sen puntualizar e queredes dicir algo máis antes de abrir o debate cara ao público. Non? Sí, abrimos entón? Moi ben, pois abrimos o debate entón cara ao público. Algúna pregunta entre a cidadanía aquí presente? Adiante. Ben, podemos aglutinar todas as preguntas ou comentarios e responder ao final cada un de vos por orden de intervención. Entón, a primeira persoa aquí está. Hola, son Blanco. Hola. Bueno, gracias por esto que nos contaste, que é tan interesante, estos 4 puntos de vista sorprendentes. Como sociólogos eu vos dirixo unha pregunta, e que ante o panorama de que aquí estamos bastantes poucas personas, ciudadanos, que pensades que nos está pasando aos ciudadanos? Por que non reaccionamos? Por que nos vamos a MediaMarkt a comprar unha lavadora antes de escoller pensar no futuro da cidade? Gracias. A segunda man estaba aquí diante este rapaz, creo que eras ti. Non levanta a chamar. Pois veña, adiante. Están conectando... Sí, estaba recollendo todas as preguntas e logo... Bueno, mi pregunta es simple, porque es un foro ciudadano. Yo creo deberíamos preguntar cosas que deberían preguntar ciudadanos. Y la crisis a Corona Galera, como entiendo yo, afecta a ciudadanos en una manera que hay algunos que no tienen acceso a vivienda accesible, a vivienda, ¿no? Todas sus reflexiones que son súper interesantes, pero ¿cómo me ayudan a mí como ciudadano a tener acceso a vivienda? ¿Cómo me pueden ayudar? Que cambia la situación. Muy bien. Estefanía. Yo creo que se me oye, ¿no? Sí, pero bueno.
A mí o que me gustaría facer é unha reflexión, non, é volver a unha das preguntas que fixo Carlos, ao principio de todo, que é hasta que punto este baleiro é un problema. A veces vamos a estar aquí facendo todo isto e despois resulta que non é un problema. Literalmente só di, non, as jornadas, a Coruña Baleira é un signo de interrogación. Que significa isto? Pues, estamos aquí para reflexionar e me parece moi caída a pregunta esta que fixo Carmen, no? Para que reflexionemos aquí os que estamos. É un problema, se vale? Tanto as personas da mesa como as que estamos aquí escoitando, é un problema. E se é un problema, que problema é? Moi ben. Alguna pregunta máis? Adiante. Muchas gracias por vuestras intervenciones. Vale, no pasa nada, si no algo alto. Yo tenía como dos preguntas. Una era a Carmen, que ha hablado sobre el tema de lo común, ¿no? Me gustaría que, no sé si tienes alguna referencia sobre en qué momento o de qué manera entiendes o de qué manera se puede estudiar cómo se entendía, cómo se ha entendido a lo largo de la historia, ¿no? La vivienda como un bien común, ¿no? Que quizás sea una cuestión no tan privatizada. Si ese cambio a esa vivienda privada, ¿no? Si de alguna práctica anterior de otros momentos de la historia que nos está, si se puede aprender algo para retomar y volver a plantear un poco la vivienda como un bien común y no como un bien de valor, ¿no? Y también quiero preguntarle a Alberto sobre lo que has comentado de la gentrificación. Mira, la gentrificación como límite, ¿no? Como esa lucha de clases, ¿no? De alguna manera, ¿no? De clases, sí. En realidad, me gustaría saber tu opinión de en qué medida esa lucha en realidad es un poco las... ¿Cómo explicarlo? Si realmente la lucha está ahí. O sea, si en realidad es un campo de batalla real o simplemente es una consecuencia de donde está la lucha. Que es en esa especie como de contexto visible, ¿no? Como por ejemplo, pues, todos los edificios vacíos y todas las infraestructuras vacías que hay en las ciudades, donde mejor se queda oculto y parece ser que lo importante es usar los medios, pero todo este entramado de situaciones que generan esa lucha es como lo que se mantiene un poco en la oscuridad, ¿no? A veces tenemos esa duda, entonces quería saber si tú consideras que eso es la principal lucha o que hay muchas luchas escondidas que son las que generan esa gentrificación. O la pregunta, bueno, no sé si he explicado, pero... Ahora ao fondo. Como ciudadana, yo quiero hacer un chequeo, perdón. Sí. Como ciudadana, yo quiero hacer un chequeo desde el punto de vista sociológico, ya que se ha hablado de Karl Marx, se ha hablado de bien común. Nosotros, ciudadanos, tenemos una relación perversa con el concepto de propiedad. Propiedad. Esto. ¿Cómo estamos como sociedad en esta relación con la propiedad? Gracias. Eu tamén quería facer unha pregunta, non sei se podo tamén aos ponentes facer unha breve intervención ou reflexións tamén que me suscitou as vosas intervencións, máis que nada por non ser eso dun cronómetro aquí humano, non, que está aí a chamar a atención que non vos pasedes do tempo. Bueno, pola miña banda, agradezo a Carmen Lamela a súa participación, sempre un placer escoitala fora da nosa facultade tamén, noutro ambiente, noutro eido. Gustoume moito como
puido incorporar a relación do público e do común e a propia contradicción que pode existir na defensa do común diferente da defensa do público, non? Ou como un movimento distinto que se separa do movimento do público. E aí gustaríame que puidese afondar un pouco máis, porque creo que os 10 minutos non chegaron de maneira suficiente, porque a miña perspectiva dende o común é que precisamente a partir dunha crise económica que se parece que resquebrasa a orde existente, pódense encontrar mecanismos para reformular ou reconstruir esa orden ou ese sistema de outra maneira, non? E que os movementos comunitarios ou os movementos que ora se chaman do común poden facer unha nova orden que volva a reconstruir o sistema, pero con outros valores, non? En este caso, no caso das cidades, no caso dos espacios urbanos, a mí o que me interesa é construir o público para que sexa un ben común. É dicir, recuperar esa idea de que o público tamén é un ben común, non algo diferente do común, senón que xa de por sí o espacio público é un ben común que temos que conservar, mimar e querer, e que, polo tanto, todos temos que colaborar para a súa construcción, non? E para o seu funcionamento. Esa é a idea que eu tiña, pero non sei, quizáis haxa outras correntes, non? Ou filosofías. Enganchar aí con poder observar cales son os factores xa non que nos levaron a estas dinámicas de competición global, como lle chama Samuel, senón tamén cales son os desafíos no futuro e como podemos facer, como dicía o profesor Plácido, para poder enganchar unha cidadanía que de maneira comunitaria volva a querer os espacios públicos e habitalos, volva a sair ás rúas e que considera ademais que non son espazos compartimentados, aquí os nenos, aquí os maiores, non, senón como algo interxeneracional. Creo que aí tamén está un pouco o reto e que quizáis as políticas públicas, esa era a miña pregunta, como poden favorecer ou fomentar a construcción do público como un ben común. Quizáis agora hai movimentos tamén en algunhas cidades, mesmo en Madrid, a iniciativa Mares, por exemplo, ou outras iniciativas que teñen que ver coa urbanización e a sostenibilidade. E eu aquí me pregunto cal é o papel do público en relación ao común, non? O público entendido como público estatal neste sentido. Esa era unha das preguntas que eu tiña, e a segunda que Alberto xa empezou a puntualizar cales serán os procesos do borde litoral, non? Porque a min interésame moito tamén saber como vai ou como cree que pode producirse o proceso de xentificación nesa área da cidade, que tamén en moitos casos agora mesmo que estamos a colaborar ou de maneira moi incipiente nun proxecto na Facultade de Socioloxía, cun proxecto de praza pública do Concello da Coruña que terá lugar tamén para a defensa do borde litoral durante os meses de marzo eu creo que de marzo a xuño máis ou menos. Están empezando un proxecto de defensa do borde litoral, non? Tecendo litoral, creo que se chama en concreto, que quizáis ativo algunhas accións feitas en este sentido. A mí o que me interesa neste caso é como poder facer saber á cidadanía que o borde litoral tamén é un ben común, e como podemos ver dende unha perspectiva sostible que é necesario recuperalo e como podemos mantelo para aos propios ciudadanos, porque encontreime con que moita xente non sabía o que era o borde litoral da Coruña na propia cidade, non? É como que se perdeu toda esa forma comunitaria de convivencia que supuña esa parte na cidade. Eso si tamén o vexo moi grave, non? Por último, unha última pregunta tamén relacionada con este tema, porque coa xentrificación eu teño sempre unha dúbida. En que momento é xentrificación, en que momento é desplazamento das clases medias tradicionais por unhas novas clases sociais que agora se chaman creativas, non? En algún senso. Porque si o vexo moi claro xentrificación nas Atochas e mesmo no Orzán, pero na Cidade Vella sempre teño esa dúbida. En que momento non é unha traslación dunha clase, a sustitución dunha clase social tradicional por outra máis moderna, un vanguardista, non? Máis desta etapa histórica. Esas eran tamén as miñas preguntas. Aí é nada, aí aquí. Agora vos diredes como contestades a Plácido e a este rapaz aquí diante, que a ver como solucionamos. Bueno,
Por orden otra vez. No, Por orden, empieza sí. la- no. Hay muchas preguntas que están relacionadas y son todas muy complejas, así que voy a contestar lo que yo puedo, malamente. Vamos a ver, por eso insistí en que estamos en fase experimental, porque no sabemos lo que va a pasar aquí. A mí me ha gustado mucho lo que Samuel ha expuesto, que ha dicho de pasada. Tal vez lo común tiene que ver con eso de devolver la fe a vivir en comunidad, ¿no? Entonces yo creo que cuando también Raquel se refiere a eso y a su manera de entender lo común como... creo que eso es lo que todos de buena voluntad tenemos en la cabeza. La cuestión es si efectivamente representa algo verdaderamente distinto o entonces lo que estamos es pidiendo más un medio, una forma de manifestarnos políticamente que ni siquiera estamos seguros de para qué. Eso contestaría en parte a la pregunta de Plácido. ¿Por qué no reaccionamos? ¿Para qué? Para empezar, ¿cómo? Si fuéramos a reaccionar, cada uno reaccionaría de forma distinta. O sea, realmente no creo que hayamos llegado a un momento de consenso, de saber exactamente lo que queremos hacer. O sea, todo el mundo sabe que quiere ir a Mediamar a comprarse la lavadora si se le estropea, pero estoy segura que nadie sabe muy bien si lo que quiere es quemar Mediamar y Marineda City de Pastos. O sea, la respuesta de las soluciones no es tan consensuada. Esto efectivamente tiene... Entonces, el ideal de lo común como ideal, como estrategia política, de cómo nos gustaría que funcionásemos como comunidad, eso está claro que es lo que está en juego, de una forma incluso mágica, ¿no? Pero está por ver si realmente haya... incluso, o sea, mi temor es que sea una estrategia de distracción que permita que el neoliberalismo siga adelante y que no se reconquiste unas políticas institucionales de toda la vida que simplemente se trata de hacer políticas, contestando a Hans, políticas de vivienda pública, de garantizar el acceso a la vivienda como derecho. Para contestar a la pregunta más histórica, respuesta de un estado de bienestar muy reciente, después de la Segunda Guerra Mundial. O sea, si tú me haces la pregunta de la historia de la vivienda en común, que no tuviese que ver con la vivienda privada, pues es muy reciente, porque lo que yo recuerdo es que ha sido propiedad privada toda la vida y que en realidad la primera vez que empezamos a ver algo que no era de ese tipo fue en la industrialización, cuando las fábricas metían a todos los obreros como locos en unas chabolas, ¿sabes? Eso fue lo primero, que no fue privado, ¿no? Y Engels tuvo que escribir bastante sobre eso, y luego todo lo demás ha sido todo lo bueno que podríamos pensar en ese derecho a la vivienda, ajeno a lo privado, si se puede. Tiene que ver con un estado de bienestar que hemos ido conquistando muy poco a poco desde unas políticas de Estado tradicionales que ahora entendemos que se les olvidó, que se fueron más para el mercado. Entonces yo no sé, ¿sabes? No sé si hay otra manera de hacerlo. Ahora bien, efectivamente, y eso me va a la otra pregunta de la ciudadana, si tenemos una relación perversa con la propiedad, claramente. Vivimos en esa paradoja, ¿sí? Vivimos en un sistema que se sostiene sobre la propiedad privada, aspiramos a otra cosa, pero siempre, por eso decía desde el principio, el sistema está sustentado sobre una tensión constante, ¿no? Y sobre un ir tuneando. Entonces eso es lo que yo tengo que decir, nada más. Muy bien. Pues adiante, Samuel. Pues, de Atuaquenda. en relación con lo de la propiedad y la dinámica histórica que ha jugado en este país, yo no sé qué ministro de Franco fue cuando se
dio el cambio, ¿no? Es decir, Sí. antes de la transición democrática, la estrategia fue, y se Es anunció verdad. así, el lema era, queremos un país de propietarios, no de proletarios, porque es la manera de conseguir que la clase obrera no pensara como clase Eso es verdad. y mirar a su ombliguito fue darles una casa, ¿no? ¿Y dónde vivían cuando eran proletarios? Pues en esos barracones. Bueno, quiero decir que obviamente ahí ha sido un elemento con el que se ha manejado y se ha utilizado políticamente Sí, para eso es verdad. dirigir a la gente, el pensamiento de las personas, ¿no? Eso había que decirlo, eso tienes razón, eso es otra... Ese es un punto de Sí. historia, en concreto en este país, y que me gusta porque esa frase, no recuerdo exactamente quién la dijo, pero se anunció así, fue un eslogan de la Sí, época, está ¿no? muy bien. Y convertirnos en eso, propietarios e non proletarios. Bueno, o tema do común e demais e todo isto, bueno, aún así, pese a todo, penso, un pouco a veces catastrofista, porque penso que hai certa esperanza, non? É dicir, é certo que hai descreimento, é dicir, perdemos fe, non? Todo tipo de proxecto utópico, parece que as esquerdas, dereitas da igual, todo, pero, bueno, aínda así, pode decir, hai como decir, esperanza, é dicir, cando parece que non creíamos nada, PP, PSOE e tal, bueno, pasaron cousas, non digo que están de todo ben ou que sexa maneira, pero que sí hai respostas, a xente non está tan dormida, sempre, non, é dicir, hai a posibilidade de que ocurra algo, de que o cambio poda estar aí, a necesidade de quizá de que sexamos conscientes de que eso se ocurre, non vai ocurrir con esa maxia, é algo que temos que crear entre todos. Non podemos confiar nesas rituais que ao final son formas, non, é dicir, un pouco esclerotizadas, non, de representación ou de mecanismos que estamos vendo que non funcionan. Os políticos como representantes non, é dicir, é na cidadanía, no que é o noso entorno máis inmediato, o ese dereito non a vivenda, a cidade non pasa por espazos de diálogo, espazos de debate, moita reflexión acerca de como construímos a cidade os cidadáns, non? Como participamos neses procesos. Eso, de alguma maneira, creo que ainda así non o destruíron, non está por destruir. Sobre esos espacios baleiros, se son un problema ou non, penso que desde logo para o capital non o son en absoluto. A parte da lógica, o concepto de destrucción creativa é precisamente provocar que existan bolsas de abandono, de decir que o prezo caiga por debaixo do impensable, do inimaginable. En ese momento virá alguén e relanzará, non? As estrategias de centrificación baseanse en que teñamos sempre esas bolsas de espacios baleiros, destruídos, degradados, para que en algún momento máxicamente o podan relanzar, rebrotar, partindo de adquirilo a un precio irrisorio, non? E despois multiplicando o valor por cifras obscenas. É dicir, o baleiro xoga como clase como no cosmos o burato negro, é dicir, no sistema inmóvil, é dicir, claro, é dicir, o proceso de xentrificación nas súas fases pasa por aí, crear ese fondo baleiro, non? É dicir, de espacio baleiro que é como un burato negro onde todo afúndese para que poda volver a levantarse, non? No momento en que aquí os señores de... Y bueno, no sé, a lo mejor ya aquí la gran pregunta es si en el momento, o sea, ahí está, si llega ese momento, si vamos a estar preparados para resistir. O sea, si lo que queremos como ciudadanos es resistir a que se genere ese beneficio, o si lo que queremos es que si se va a generar ese beneficio, por favor, coge todo el dinero que puedas para fondo público. Claro, ¿cómo se va a hacer eso? ¿Y cómo vas a redistribuir ese dinero que se genera? Eso para mí sigue siendo importante. Entonces... Por supuesto.
Non sei, por lo demais que penso que non teño moito máis que a relación perversa por propiedade, sí, por suposto, sí. Propiedade perversa, por definición, non? O capital nace desa explotación e necesita dese plus. Non teño nada, que penso que nada máis, o resto seguro que Alberto contestará, que por certo, que na miña tese non o citei, a pesar de que o lín, pero non o citei textualmente, despois arrepíntome moito, ten un traballo excelente. Aproveito para decirlo tamén, que non te había comentado, pero sí, decir, leín, ao final falei un pouco máis da gentrificación comercial, non de vivenda, pero según a lógica que é moi similar. E o tema da Praza de Lugo, que máis, non? Decir, como transformouse nun centro comercial dunha corporación multinacional grazas á inversión que fixo o sector público no modelando, decir, bueno, aí está, pasamos por unha fase de abandono, de ruína, de tal, bueno, é dicir, eso, hace o comercial, pero que al final ten consecuencias na vivenda tamén, porque un famoso caso de desahucio, non? Tivo lugar aí, precisamente, nesa Padre Feijóo, esa muller que foi moi mediático porque reaccionou un bombeiro e tal, toda esta historia, non? É dicir, bueno, ao final, é dicir, os procesos van todos xuntos, non? A intención do investimento público precisamente é atraer efectivamente, aí falabas do segundo modelo, non? O de cando, claro, o sector público favorece. O problema é que logo non existen medios de regular. Bueno, eso o contas ti, me llevas moito mellor. No, eu vou tratar así de responder así moi brevemente, un pouco por orde tamén. Canto a pregunta de Plácido, por que a xente reacciona, non teño ni idea. Esa é a grande pregunta, e se soubese, a esquerda política estaría xogando outro partido e non o partido que está a xogar agora. Porque outro día na boda de Marta Ortega, penso que se chama, había, e coincidindo con a manifestación de os de Alcoa, había moitísima máis xente vendo pasar a filla de Mancio e non na manifestación. Non sei, eu teño a impresión de que a cidadanía está desbordada, está anestesiada, porque son tantas os campos de batalla abertos e desarticulados que ese penso que é o grande problema. E calquer solución que veña, hai que empezar a mirar de maneira moito máis transversal e tratar de articular os conflitos, tratar de enmarcarlos precisamente en marcos máis grandes e só desta maneira tratar de un pouco de resumir todos estes campos abertos que ve a xente que pensa que está anestesiada completamente, que non sabe ni por onde empezar. Esa é un pouco a impresión que teño. Entón, a respecto da pregunta de Hans de como axuda, ¿no? Como se pode axudar a como cidadán a ter unha vivenda ou todas estas cousas, é un pouco a mesma tónica, é dicir, a única maneira é pensando en outro modelo de cidade diferente, e ese é a batalla que hai que dar, é dicir, pensar absolutamente en outro paradigma de cidade que teña, por suposto, onde o público e o común teñen xogan outro peso, pero non hai fórmula inmediata e todo pasa por volver a recuperar todos ese estado de bienestar e tratar de cambiar completamente un modelo, pero de marco, non índolo ao miúdo da vivenda, etc., tratando de articular pois conceptos paraguas que aglutinen outras batallas, como o dereito á cidade, como a propia gentrificación, que tamén engloba outra serie de problemas. Por eso a gentrificación por suposto é unha manifestación da loita de clases sobre o espacio. É un conflito que hai aí de apropiación dun espazo que o capital ahora mesmo o valora moito, e hai unha loita, unha tensión entre diferentes clases. Non é a primeira nin é o único espazo de batalla, é dicir,
O que pasa que sí que é un termo que é catalizador de outros que están entretecidos es decir, problemas de turistificación, problemas de vivenda, problemas de espacios públicos, e todo eso se aglutina alrededor do concepto de xentrificación. Pero a xentrificación non é máis que unha manifestación, o problema é que hai por detrás, evidentemente, que outra serie de conflitos non espaciais ni tan siquiera que representan outra serie de problemas máis que a manifestación, máis que a xentrificación. Resumindo tamén, a pregunta de Estefanía, para mí non é un problema o baleiro, para nada. É dicir, eu no proxecto no que estou a traballar en Porto sobre cidades en contracción, o que se traballa precisamente son todos estes baleiros, todas cidades que perden poboación e quedan baleiros na cidade. E non se asume, en ningún momento se plantea como un problema. Centos de cidades en Europa están en esa dinámica e non se ve como un problema, además se ven como unha oportunidade de compactar a cidade, de mellorar conectividades, mellorar fluxos de mobilidade dentro da cidade. O baleiro non é un problema así, o problema é que o baleiro é unha manifestación de algo latente, que é como ese modelo de neoliberal da cidade xoga cos espazos, especula cos espazos, e iso non é máis que os baleiros non son máis que a manifestación, non son un problema en sí. É máis, poden ser incluso unha oportunidade de reconfigurar algunas infraestructuras, de reconfigurar un pouco o tecido urbano e mellorar algunhas cousas. Entón, en ese sentido, o baleiro non é o problema. O problema é que estes baleiros non xorden por lo que xorden porque se deixan en barbecho para esperar tempos mellores e poder especular con eles, etc. Ese é o problema. E casi está rematando o tema do bordo litoral. Eso, claro, esa é outra pregunta tamén curiosa, non teño ni idea como va a terminar. Sería un bo avanzo para irmos asumindo ese outro modelo contrario ao neoliberal e ese outro marco transversal onde entren moitas loitas e se podan articular. É un bo avanzo aguantar a pelea do Porto. Penso que moita xente, é certo que moita xente non coñece ou non ten relación con o Porto, pero tamén penso que moita outra como que se tomou consciencia de que ollo, este é un espazo público, van a privatizar, é dicir, de que hai uns determinados asentes do solo que están xogando con partes da cidade. E quero pensar que alguna parte da cidadanía tomou consciencia e que en tanto que podamos dar a batalla aí, será un pasiño máis avanzando cara a ese outro modelo de cidade. E na cidade bella, para acabar, isto habría que entrar moi polo miúdo para diferenciar o que é sustitución social e o que é xentrificación, porque non está moi claro por lo menos non teño tampouco moi claro o límite. Está claro que se non hai desplazamento, o sea, que pode non haber desplazamento directo. Na cidade bella a impresión que non hai un desplazamento directo, non hai a chegada de colectivos máis jóvenes, con máis diñeiro, e que desplazasen, que aumentasen o prezo da vivenda, porque o prezo da vivenda na cidade bella sempre foi caro, ou ven sendo caro se fai moitos anos. Entón non va por aí, pero iso non implica que non haxa un desplazamento indirecto, e que non haxa unha transformación do pouco comercio que existe na cidade bella, do tema do ocio nocturno, é dicir, aí habería que hilar moi fino e tampouco estou seguro exactamente onde está o límite entre sustitución e xentrificación. Moi ben. Pois moitas grazas. Non sei se tedes algunha cuestión máis, pero eu creo que temos que ir rematando para poder empezar coa seguinte mesa, así que se iso tamén podemos falar un pouco fora da mesa, non fora do escenario. Así que moitas grazas e que pasedes unha boa xornada.
Gracias.